Nada, gracias ao Concello a cuantas persoas pois colaboran e axudan no desenvolvemento desta actividade, gracias á Federación por confiar en nós, a Federación de Tiro con Arco Galega, e tamén o Concello por darnos a infraestructura, os medios e todo o necesario para poder levar a cabo. Agradecervos a vos que estades aquí para dar difusión e que a xente pois coñeza un pouco máis este deporte, raciñas, de verdade. O desenvolvemento da tirada vai ser o sábado 29, se non me equivoco, sí, é o día 30 domingo, que será o Trofeo Federación de Tiro con Arco, na súa quinta edición, a memoria de Luis Vera. Luis Vera foi unha persoa moi importante para a Federación Galega de Tiro con Arco, a todos os niveis, unha persoa que axudou moito a numerosos clubs, en especial o noso, o Club Arco Barco. Teremos esta tirada, xa que a solicitamos e se nos concedeu a súa realización. Para nos é unha gran oportunidade, que como comentaba aquí o alcalde, Tino, que, aínda que non fagamos a nosa tradicional tirada internacional, pois, polo menos, traer ao barco unha proba similar ao que viñamos facendo. Penso que é unha oportunidade que a xente vexa e coñezca o deporte en sí.